Sofía. Gracias. Ben, a primeira pregunta é como está a situación do centro de saúde, se xa rematou o plazo para as propostas, se temos os informes dos técnicos. Todas, onte falei ainda con, bueno, a semana pasada estuve co delegado da Xunta, con Gabriel, onte falei con Santiago e quedaron en chamarnos xa da Consellería e o Conselleiro un pouco xa para falar sobre como ven eles o tema. Vale, é dicir que xa está todo enviado e estamos pendientes da resposta da Xunta. Efectivamente, e despois nós tomaremos a decisión que consideremos oportuna. Bueno, claro, vale. A biblioteca segue co mesmo horario, seguimos co mesmo persoal, seguimos que era a mesma que anterior, todavía segue todo, non se cambia nada. nada. Leva o seu tempo a quitar, xa iniciado o procedimento para contratar a persoa, pero, quero dicir, leva o seu tempo. Perfecto. Tempo que está, non? Xa iniciado, polo menos andaba Fran con eso. Bueno, pois todas as preguntas que tiñamos que responder convértense en rogos. Rogamos que se axilice o tema da ponte de Toscaña para o seu mantemento e pintado. É o compromiso que lle dixen, hai un compromiso formal e serio da Diputación de que tan pronto podan meterlo xa en partida que xa vai. Vale, pero ainda non está. Non. Claro, que vai estar en 2 meses, Xa. Bueno, cando se van a retomar as obras da fábrica do papel para, bueno, poder abrir o museo canto antes. Rogamos que, por favor, se poñan solución o perigo do escalón do parque infantil da Alameda con respecto á entrada do parking, os pasos de peóns, que se faga unha revisión de todos eles e en especial os veciños da Rúa Ourense que se queixan moito por o perigo que supón, da avenida 25 de Xullo, a rotonda do final da Rúa Bencho 6 e demais. A Deputación todavía non apartou os contenedores. Sabemos algo de Penaco Bertoira. Preguntaban uns veciños que había unha empresa que estaba facendo como unhas prospeccións, si se sabe que era o que estaban facendo ali, non sei si en diferentes situacións. Preguntaban por saber. Pero preguntamos, vamos, decimosche. Prospeccións de que? Sondeos? Sí, unha empresa en distintas partes de ali que non... Pero non sería para poñer os postes ou... Bueno, miramos, enterámonos e dicimos. Pode ser calquera cousa. Non, digo, pode ser a fibra están metendo por aí, sabes? Preguntaban que estaban facendo. Temos algo para a Casa da Xuventude, xa acércase cada vez máis, outra vez seguimos igual. Iniciouse o expediente da retirada da medalla de ouro a Franco, me imagino que todavía sigue igual. Os camiños da Veracruz, temos autorización para xa arranxalos, pero ainda están sen arranxar. O horario do punto limpo todavía segue sendo o mesmo. E por hoxe nada máis, gracias. Gracias, Sofía. Ben, bueno, alcalde, efectivamente, como fai pouco máis de 15 días que tivemos un pleno, non vou repetir todas as que, porque moitas son de obras, entendo que pouco avance pudo haber nelas, entonces, pero si teñan en conta que a finais de marzo, dentro de mes e medio, si lle vou preguntar, a ver se en algunhas cousas por fin se avanzou, porque algunhas levamos moito tempo. Vou facer 5 ou 6 novas que teño aquí. Vimos estes días que se adquiriron unhas vallas para obras e para a policía local, que está moi ben, dan boa imaxe, e vimos tamén unha campaña publicitaria nun parking de Ourense en colaboración cunha empresa que tamén está moi ben. O que nos chama a atención é que en todas eses soportes se está poñendo o escudo do Concello antigo, cando vostedes, en canto se lles terce que sexan 9, van a aprobar un escudo novo, co cal vai haber que gastar cartos en cambiar todos eses soportes. Non ten moito sentido, se xa están seguros que van a aprobar ese escudo novo, casi é mellor que todo o que fagan a partir de agora que xa o fagan con ese. Xa bastante vai haber que cambiar. Bueno, hai unha parte importante de concellos que usan ese escudo por papéis oficiais e teñen un escudo máis
máis comercial e máis que ao mellor é unha opción que tomamos nós. Ben, se é así, se é así. Tampouco nos volve loco o escudo oficial. Non, é que ningún vimos a necesidade de ter... Ninguén vimos a necesidade de ese trámite, de ter o persoal enredado, de telo aquí... Non, había que terlo para terlo oficial. Ben, bueno, en calquera caso, se é así, ben. Mire, estivos asfaltando por Mouriz, falouse cos veciños antes, dannos queixas de que se asfaltou unha pista que vai cara a unhas fincas e que, sin embargo, rúas do medio do pobo máis transitadas que non se asfaltaron. Non sei se hubo algunha reunión previa con eles para ver cales eran as necesidades. Sí, pero penso que non quedou ninguna sin asfaltar. Vale. Eso é o que me transmiten, sonlle sincero, non puden ir a... Mandáronme fotos, pero bueno. Incluso polas callejuelas e todo. Ben. Hai unha tapa dunha alcantarilla na rúa Aquilino Sánchez que volve a facer ruido cando pasan os coches e de noite é bastante escándalo. Falábamos antes do camiño Miñoto-Ribeiro, dinos que hai un cartel caído hai tempo que debería reubicarse, e dinos tamén que sería interesante colocar no trazado na parte do Carbeño algún cartel de non tirar lixo, porque sei que é bastante habitual, e poñer incluso algunha papeleira que non descuadre moito co entorno. Sabes a variante aquela da carretera Vella do Barón? Sí. Temos ali un problema. Roubaron, non? Claro, pois hai que mirar o repoñelo e, bueno, o de roubar, por desgracia, eso non ten arreglo, pero... Non, pero roubar un cartel xa... Intentar repoñelo, sí. Pediríamos que, bueno, temos que tratalo seguramente na vindeira xunta de voceiros, pero atendendo a nova situación do coronavirus, ao tema dos aforos, agora eu penso que isto xa se pode organizar para que dentro dos aforos permitidos poida asistir a cidadanía aos plenos. Entón sería convinte que nos lembremos na próxima xunta de voceiros de fixar o como e o porqué. Cando vai haber orzamentos? No próximo pleno... Para o próximo pleno contatelos? Eu conto, vamos, depende máis de... os servicios técnicos que... Ímonos ir a finais de marzo xa, o cal, a súa vixencia xa se vai ir casi ao brao. Aprobación definitiva. Vale, bueno. Sí, se nos pode dar con eses 20 días de antelación que falamos, mellor, para que despois non teñamos o debate eterno. Tan pronto teña feito Luís, paso os... Como isto é... Eu... Non van. Se van en B, non, eles en B non. Eles ir buscar traballo pola súa conta non creo que vayan. Por eso estou facendo a pregunta, é que me dixeron que os viron desatrancando en Maside, pero... Vale, bueno. Se é así, por eso fago a pregunta, señor Sotelo. Eu, como comprenderá, veño aquí, fago a pregunta, vostede resposta. Dime así, eu creo. Se vostede me di así, pois será así, non van logo a Maside. Bueno, quería recalcar que para o vindeiro mes de marzo, para que todos podamos ter unha organización, se cumplimos o acordado, tocaría Xunta de Voceiros o 16, Comisión o 23 e Pleno 30. Se é posible que se respete, e se polo que sexa non pudera ser, comuníquenolo ca maior antelación. E despois, para pechar, alcalde de tema, sí, onte deunos unha documentación, o cal lle agradecemos infinitamente, pero que nos deu onte un documento do Rexistro da Propiedade onde aparecen dúas propiedades en Madrid, do ano 2018. É de xullo 18, quero dicir, non ten por que parecerse nada a realidade actual. Claro, dentro do 18 que me garante a min que eso sigue igual, que nos... Non sei. É o último documento que teño. Claro, alcalde, vostede dame un documento con un rexistro de propiedade de xullo do 18, eu non podo saber se eso ao día de hoxe sigue exactamente igual. O ideal será conseguir ese documento actualizado. Se mudaba a semana pasada, vale, ou de fai 15 días, pero de fai 3 anos e medio, Paco, ten que entender que non nos aporta moito. Aí é cando se legalizou na fundación, no patronato de fundación. Sí. Xa pon ali que a instancia deso. Pero eso xurden máis preguntas, insisto. O documento de fai 3 anos e medio, a ver se pode conseguir actualizado. E despois, aí non aparece a famosa librería que temos falado, por exemplo, da Rúa Serrano e outras propiedades. A librería da Rúa Serrano, en teoría da fundación... Aí aparece o edificio. Pero non hai nada na Rúa Serrano. E a librería está na Rúa Serrano. No número 40, joder. No papel que nos pasaron hai unha propiedade na Rúa Serrano. Pois logo non o vin. Veñen os tres, veñen o de Serrano, veñen o de Alcalá e ven o de Noviciado. Serrano 78, vale, pois entonces é Romeu que non o vin. Como foi onta a noite non tuve tempo de... Vamos a ver, pero ben. Dixemos que os iba pasando... Pero insisto nesto, isto sí que é importante, porque imagino que habrá... Eu que pensei que estaría outros nomes ou que habría outro tal, e seguro que hai máis propiedades a outros nomes, como pasa neste caso, que é un nome, como é, Asilo de Ancianos de Carballino. Claro, entonces igual a outros nomes hai outras propiedades, que foi o que pensei que pasaría. Para que me imagino que non se pode cambiar. É o Vicente ese, non? Inda que só 18. Non, pudo haber, a propiedade pudo cambiar, Paco. De 1911, O que? De 1911, entonces supoño que a Fundación si pode
acreditado de alguna forma que a sucesora deste asilo de ancianos e inscribir o seu nome e regularizado. Non, é que nos estatutos poñía que todos os bens que eran ata ese momento do patroado e tal, tiñan que pasar a ser da fundación. Que é lógico, ademais, non? Se pasa a fundación a rexir. Eu entendo. Os da fundación son os que valen para manter o asilo e o asilo, a casa do cura e eso, son do asilo, non? Pero o asilo da fundación. Pero o asilo é que o asilo é da fundación e a casa do cura é da fundación, e non hai dous asilos. Eles diferenciaron, Adolfo, a parte propia do que era o que iba a pagar o mantenimiento desa parte. Pero que non diferenciou? Os hermanos Prieto. Cando? No origen. Non. Penso que sí. Non. Non sei, eu dudo moito que o titular registral que é Asilo de Ancianos Carballiño hoxe teña personalidade jurídica como para ser titular de bienes. O sea, parece non, esa é outra, que xa deberían ser transmitidos pero debía a ter fundación. En 1911, supoño, claro. Vale. Sí, non, nos escrituras fundacionais, alcalde, non di iso. Non di iso, podo yo garantir. Neste caso, si yo podo garantir. Non vi, hai que libros. Pois o curioso é que as vira eu e non as vira vostede. Eso é curioso. Sendo vostede patrón e directivo do asilo, eu xa as vin. Pois me parece ben, non sei o que di logo, si sabes... Estou dicindo, alcalde, no, pero, a ver, faltan os outros moitos documentos, que este é o que queremos. Sí, home, doulle encantado. O que me parece increíble é que vostede nos poida obter. Non, podo hacerlos, pero teño que ir ao notario, a Santiago. Pero sendo do padroado? Eso non está no padroado, no padroado... Como non vai estar no padroado se a fundación do... É como se vai a unha empresa, non están as escrituras iniciais, ou se vai... Como non vai estar? Para o das monxas non ves. Se a base, como non vai estar eso no padroado? Como non vai ter ninguén? Entón, vostedes, cando collen o padroado no ano 2018, fano a cegas, sin saber o que hai, de onde ven e para onde van. O que hai é eso. Home, entonces é unha temeridade. Entonces, aparte de moitas outras consideracións, son unhos temerarios. Porque son unha locura. A mí non me parece ni medio normal. Veña, rematei. Nada máis, gracias. Ricardo. Sí, fixemos unhas preguntas previas ao pleno, referidas no primeiro punto con respecto ao centro de saúde. Facémolas porque creemos que convén que se vayan aclarando xa as cousas, non é dicir, mandei a documentación como acabas de dicir, senón vamos a tratar de aclarar o asunto, non? A primeira pregunta é cal é o estado da tramitación do expediente para a adquisición de terreos para a construción dun novo centro de saúde. Existe un expediente, está en tramitación. Está mandado xa. No, pero digo, eu pregunto é o estado de tramitación do expediente. Esa é a pregunta concreta. Hai un expediente administrativo aberto no Concello do Carballiño? Non hai. Non digan, abrimos o expediente. Vale, non pasa nada. Non. E escollamos a parcela. É cuestión de sabelo. Vale. Cales foron as propostas que se presentaron ante o Concello do Carballiño? 8. Cales? Douche unha copia de todo. Vale. Vale, fixéronse, a pregunta, fixéronse como se había prometido informes técnicos que digan se os terrenos propostos son aptos para construir o centro de saúde ou, no seu caso, cales son as modificacións urbanísticas que teria que facer? Telas aí tamén? Sí, depois hai cando salgamos. Vale, das 8 parcelas propostas, ben. Sí, porque xa hai moitas que xa nin as mandas porque son inviables. Vale. Son áreas de reparto, son... Ben. Cal é o valor de cada un dos terrenos propostos según os técnicos municipais? Tamén xo digo, porque hai algún que pediu puxolle un precio por ser para o Concello e... Non, digo, a pregunta é o valor conforme os técnicos municipais, claro. Fixo ser, que hai desde 315.000 a, por exemplo, a proposta da vosa era 1.300.000 aproximadamente. Bueno, eso hai unhas tablas, en función da edificabilidade, da altura, é un tema de... Bien. Cal é o estado das negociacións cos propietarios que se ofertaron? Hai algunha negociación aberta? Non hai. Non hai ninguna. Sabedes cales son os precios que solicitaron os propietarios dos terreos? Aproximadamente, sí. Pero, entonces hai algunha negociación? Digo, como vos fixeron chegar os precios? Eso te digo, xo. Vale, ben. Isto non foi confirmado. Sabedes cal é o prezo máximo que vai poder aboar o Concello para adquirir os terrenos? O mínimo posible, evidentemente. Pero, vamos a ver. O precio máximo, hombre, pois máis de... Estás dicindo que para o próximo orzamento, para o próximo pleno, vas traer os orzamentos, supoño que teredes unha previsión do que vades gastar no centro de saúde para incluir nos orzamentos. Máis de 500.000 euros na compra de terrenos, non. Vale.
Cales son os prazos previstos para adquirir os terreos e para levar a cabo as modificacións urbanísticas necesarias? Pois xa pronto nos digan e teñamos esa reunión, nós xa nos poñemos. Vale. O que me di Nacho é que é unha compra e o que me di Luis é que hai que meter no orzamento, efectivamente. Bien, digo, esa é a última pregunta. Cal vai ser o procedimento administrativo para adquirirlos? Vai ser por compra, vades facer un concurso? Como llevades da forma xurídica a adquisición deses terrenos, sean os que sean? Compra, básicamente. Pero compra directa? Fixera Nacho un informe, como era Nacho o tema? Había dúas posibilidades, agora non me acordo, pero fixera el... Os artigos exactos da lei non... No, é unha explicación, sí. O que a opción que dá a lei de patrimonio serían recoñece a posibilidade de adquisición directa sempre que se adecue, se justifique a necesidade dese terreno en concreto. Despois as outras opcións sería recurrir vía expropiación forzosa, se chegase a un acordo tramitalo despois como compraventa, se podería sacar a concurso, o sea, vale. No marco da lei permite distintas opcións. Pero con respecto á lei de patrimonio que falabas, habría que acreditar que aquela parcela é singular, que solamente se pode adquirir aquela, verdad? Un momentiño que miro, te explico mejor. Vale, mira, porque... Non, é que convén que a xente sepa como se vai facer, porque se despois vamos ter que iniciar un procedimento de concurso ou temos que iniciar un procedimento de expropiación forzosa, pois xa a ver a onde se vai isto. Aí ten que ser a que se queira comprar cosas. Sí, pero que se queira comprar é o que estou dicindo, non vades poder comprarla salvo que justifiquedes que solamente pode ser o centro de salud aí, e iso vai ser moi difícil. Ben recollido no artigo 116 a adquisición de inmobles de forma directa. O expediente de adquisición deberá incorporarse a seguintes documentos como a memoria justificativa, o informe xurídico, tasación. Na mesma memoria ha de justificarse a necesidade ou conveniencia de adquisición, os fins que se pretende destinarse ao ben inmoble e o procedimento de adjudicación que conforme establecido no apartado seguinte de forma justificada se propón a seguir, en este caso na adquisición directa. Despois tamén recoñece a posibilidade de adquisición mediante concurso. En este caso, se se quere adquirir de forma directa, habería que justificar a conveniencia habería que justificarse a conveniencia dese terreno inmoble. Pero solamente a conveniencia ou que solamente pode ser nese? Aquí habla de unha memoria que se justifica a necesidade ou conveniencia de adquisición, os fines que se pretende destinarse ao ben inmoble e o procedimento de adjudicación. O sea, permitiría adquisición directa. En este caso, igualmente se podrá adquirir de forma directa nos siguientes supostos. Cando venderse a outra administración pública ou en xeral calquera persona xurídica de dereito público adquiere un copropietario cando a adquisición se efectúe. Bueno, teño por aí un informe, podo buscalo. Vale, bien. Había outra serie de preguntas con respecto ao asilo de ancianos, non sei se queres contestar, pero bueno, entendo que coa documentación que nos pasaches onte, por lo menos... Non, falta moita. Falta moita. A que máis lata dá é o do colexo, a do colexo é a que máis lata dá, porque, bueno, o personal tampouco é no padroado. No persoal, digo, para buscar os papeles, claro. Vale. Eso faltan os estatutos orixinais, etcétera, pero bueno. Faltan os estatutos orixinais. Vou unha tarde buscos. Digo que vou unha tarde buscos, sen problema de persoal. Pois. Claro, me den unha persoal. Ali dudo moito que este. Dudo moito que este. Pois dúas tardes. Non hai... Bueno, a terceira pregunta era que consecuencias pode conlevar o cese da directora do Obradoiro de Emprego. Xa hai unha nova, xa sabes. Sí. Xa hai unha nova. No, digo porque ven sendo que a cuarta, non? É a cuarta. Claro, vemos que iso causa unha serie de deficiencias, como están dicindo que no módulo de forestais ainda non tiñan, polo menos cando presentamos as preguntas, a roupa adecuada. Non sei se está solucionado. Hai unha persona que non, unha en concreto, pero é un problema de tallaje, pero polo problema da pandemia e dos suministros. Querido está en tempo, é un comercio local e... Vale. Pero un estocaje desa talla en concreto, unha talla... Vale. Cal é a razón pola que as cámaras de seguridade do polígono están sin funcionar desde fai meses? Non, están funcionando o mínimo, digo, deixame ver aquí. A instalación das cámaras do polígono, basicamente é un circuito pechado de televisión, CCTV, non sei que era eso. Circuito cerrado de televisión.
Posto en marcha no ano 2013 con 6 cámaras de vigilancia e ampliado en outras 6 unidades no ano 19, dado que había moitas zonas de sombra que non se cubrían. E funciona por un sistema de rede con enlaces inalámbricos por WiMAX e 5GH. Vale. Que a reforma das antenas de televisión instaladas na Uceira para adaptalas ao 5G, a frecuencia na que funciona o circuito noso fai interferencia na telefonía e é o que están tratando de resolver, por eso están ao mínimo. Isto é o informe que me fai o técnico. Ben. Vos digo que non. Había unha subvención da Xunta para a instalación destas últimas cámaras, sí. Non vai afectar a esa subvención que non estén correctamente. Está justificado, está todo. A subvención non obligaba, non falaba nada do funcionamento. Home, coño, se che dá unha subvención para poñer unhas cámaras será que funcione. Pero bueno. Tamén se poden dar para un coche non funciona aos 3 anos. Sí, aos 3 anos, sí. Ben, sobre excrementos de cans nas rúas, cal é o grado de aplicación da ordenanza? E preguntábamos concretamente cantas sancións impuxeron por este motivo durante o ano pasado. O grado de aplicación da ordenanza pois é o máximo e sancións ninguna, porque non é fácil pillar. Cando hai un policía ou hai un paisano, a xente recolle, e cando non hai nadie, e cando non recolle. En todo o ano ninguna. Non. Rematou xa a instalación do alumeado LED nas parroquias? Non, basicamente falta todo o que é a farola villa, non sei, dades vos conta, esa que ten P e o cuadrado. Sí. E logo creo que están en Veiga, falta bastante, que ali é o cambio de todo, que é cableado. E sabedes cando se pensa terminar? Sabedes cando se pensa rematar? Tendes algún plazo? Non, debería estar rematado, sí. Digo, podes preguntar ao Manuel eléctrico, pero... Tense previsto poñer internet no auditorio Manuel María? Sí, eu creo que xa están ali metendo a fibra. Ya por lo que me dixo a empresa que en 15 días ou así, que eles querían a mediados de marzo empezar a dar altas. O que son as redes fundamentais xa teñen altas en particular. Sí, pensei que dicía no auditorio. Que chamar e enganchar. Vale, estas eran as preguntas que habíamos formulado antes e agora estas que entendo que tamén podedes contestar, que non debe ser moi complicado. Habíamos falado de que se revisaran as pistas de tenis despois dunhas obras. Oxe, peixo que non está Silvia, pero bueno. Sí, claro, penso que se fixo. Que se fixo e que se repararon xa. Penso que sí, por lo menos Silvia estaba nese tema, non xo podo asegurar. Bien. Remataron xa as obras no auditorio, non? As obras aquelas que se habían contratado de reparación. Sí, eso está rematado. Penso que sí, porque quitaron os andamios. Non sí. Remataron. Bueno, os andamios vinos quitando, non sei, Sí, penso que sí. Eu pasei un día por aí e estaban nos quitando, non sei se os estaban... Foi que despois que sabes que... Deixaron-nos apilados. Sí, lo dejaron... Empezou a caer un pouco de agua e lo iban a revisar outra vez. Vale. Están acabadas. Están acabadas, vale. Bueno, sabes sobre o alcalde. Non. Eu vim sacar os andamios. Non, foi por eso, non te acuerdas? Sí, ese fallo que non sabían de onde venía. Vale, nos decretos vimos que acabades de pagar unha fianza para a demolición da nave de protección civil de 19.000 euros para retrasar un pouco a execución das obras, non? Queríamos preguntarvos como está ese tema, si efectivamente vades facer esas obras e sobre todo cando, porque hasta ahora tiñamos un prazo, pero... Mandamos ya básicamente por construir a nova. Claro. Para facer o cambio. Entonces, bueno, este ano sería bo deixalo todo executado, por lo menos a demolición, porque é a que nos exixe Aplu. E contades que Aplu vos deixe unha prolongación de 9 meses? Mais ou menos, dixeron que sí. Bueno, vendo que hai unha vontade e que hai... Bien. Non, e unha vontade e unha fianza das 9.000 euros. Se non se fai, claro. Bien. E agora, en canto a robos, non sei se vos deixaron ou non, penso que sí, que na carretera que dá acceso á igrexa de Madernás, ao cementerio, pola parte dereita hai un socavón grande que impide, bueno, nos enterros, habería que reparar a canto antes.
Tamén un socavón que vos habíamos falado en Godás do Río sigue igual. Non sei exactamente a cual se refiere. Na plaza. Na plaza. O que dixera a Asociación de Veciños, sí, que faláramos no pleno anterior. Bien, o semáforo da rúa principal con Curros Enríquez. Ese semáforo está tendo problemas, cada pouco. sí, desconéctase ademais a certas horas, é unha cousa que hai que arranxar xa porque pode causar problemas. O que decíamos ademais do tema de accesibilidade, o sea, está unha situación peligrosa. Na calistenia que puxestes frente ao pote carece de iluminación. Había que revisar aquilo para ver se ilumina de alguna forma aquela zona. Tamén nos pediron, que eu penso que isto si o podedes arranxar, que alumeado no túnel da carretera de Irixo. Sabedes? Aquela zona é peligro, estreitas a carretera, os coches pasan con velocidade, é conveniente que este moi ben iluminado. Neste momento penso que carece de iluminación, non sería complicado tampouco poñerlle iluminación eso. Despois, as rúas da Avenida do Arenteiro, no Parque Municipal. Aí que dar unha volta porque están nun estado bastante lamentable, sobre todo polas raíces dos árboles. Quero dicir, é fácil. Hai que cortar aqueles árboles, que son unha maravilla. Sí, bueno, pero quizá... Non, eso non pode ser a solución. Vai no ver con calma e con detalle. Non, bueno, a ver, vese ben Porque levanta, non é que levante pouco, non sei se vos fixaste xa moveu o bordillo da acera, xa... O sobre todo os liquidámbar, que son árboles dun porte... Pasan Valença tamén, puxeron ali nas rúas e teñen todos carajados, tiveron que cortar. Bien, pero bueno, aí buscamos solución porque aquilo... Non, a solución, o que fixamos foi cortar as raíces superficiais, pero chega un momento que é un peligro porque van perdendo consistencia en calquer momento, bueno, pero si somos conscientes, Ricardo. Sí, o que me está dicindo Lidia con respecto tamén a retirada de follas nesas mismas beirarrúas, que tamén é importante, que non se está facendo, bueno. E por último, na zona... Claro, no barrio da Rúa Puerto Rico. Xa dixéramos unha vez que faltaba luz en varias desa zona. Falo Rúa Puerto Rico, Travesía Puerto Rico, Rúa Colombia. Sí, naquela zona repasar... Non marcáramos puntos para colocadas. É un tema que facemos pola administración e... Sí, nada máis. Gracias, Ricardo. Unha cosilla. En relación á pregunta que fixo antes Ricardo, estaba falando de memorias en contra do artigo, exacto. O artigo 116.4 que a adquisición poderá realizarse mediante concurso público ou mediante o procedimento de licitación restringida regulado no apartado 4 da disposición 15ª, salvo que se acorda a adquisición directas polas peculiaridades das necesidades a satisfacer, as condicións do mercado inmobiliario, a urxencia de adquisición resultante de acontecimientos imprevisibles ou a especial idoneidade do ben. Ao final vai ser complicada a compra directa, Y con esto y un bizcocho.